Os máis de 2.000 metros cadrados do antigo centro privado de educación infantil Nuestra Señora del Carmen pasarán a ser propiedade do Concello do Grove. Son as instalacións que son máis de 2.000 metros cuadrados en pleno centro urbano que incluyen, como ben saben, todas as instalacións da aula, toda a residencia, toda a parte de cociña, de comedor, pero ademais de patio, de horta e de instalacións no exterior. Un espazo privilexiado no que o Goberno quere centralizar todo o referente aos servizos sociais, dende as oficinas do Departamento ata os programas que se realizan cos maiores da vila, liberando para outros usos espazos como o Colexio de Monte da Vila, que agora colle o programa Bellos Tempos. Tamén apostan pola creación dun centro socioterapéutico. E ampliar esa oferta non nun centro de día, pero sí nun centro que xa tuvemos conversas co Consorcio Social da Xunta de Galicia, da Consellería de Servicios Sociais, non é precisamente un centro de día, pero un centro que a día de hoxe é o que máis está traballando a Xunta de Galicia de zona socioterapéutica. Ademais, o Concello estuda a posta en marcha a finais de setembro dun servizo de conciliación para as familias con cativos na lista de agarda da Gardería Municipal. Que este ano hai un bo número de familias que siguen estando en lista de espera na Gardería Municipal e que a día de hoxe non teñen donde deixar aos seus fillos e fillas, e estamos valorando, aínda que non decidido, insisto, a posibilidade de ofrecer un servicio de conciliación utilizando precisamente as instalacións do Colexio das Monxas. O Concello terá que pagar 1.025.000 euros pola compra que agarda pechar en setembro. Farase en 4 anualidades. A primeira xa se aboará este ano e supor algo máis da metade da contía total da operación. Que o terreno do cementerio, o terreno das Touzas, propiedade do Concello do Grove, vai a ser adicado nunha primeira instancia á construción do centro de saúde, e aí xa estamos falando con Sergas, e os cartos que tiñamos destinados ao centro de día vámonos a destinar á compra deste inmoble. A intención é destinar ao pago destas anualidades parte dos fondos do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra que recibe o Grove cada ano. Ademais, agardan contar con achegas tanto da Administración Provincial como da Xunta de Galicia para afrontar posibles reformas que precise o inmoble, aínda que dende o Executivo destacaron o bo estado no que se atopan as instalacións.